Pero di un veña ou algo. Venga! Veña, vamos a limpar os zapatos aquí da mesía. Limpar os zapatos de pel, que eu digo que moita solución non teñen. Todo ten solución esta vida, menos a morte, dixe meu abuelo. Cuidado que ven... Truco! Xa recordamos a xente, se che quere mandar algunha pregunta, dúbida ou suxerencia de trucos, a donde? Nas redes sociales. Instagram, TikTok, Facebook... Na banca, no. Tamén se nos queres mandar outras cousas, poñede a dirección aquí debaixo. Nós aceptamos calquera cousa. Necesitamos vinagre, auga, un cepillo e a crema esta azul de toda a vida. Cuidado que non se vexa a marca, ni veas como funciona. Mira, que trouxen hoxe, que nunca a traemos. Un funil. Por fin! Dios. A partes iguales, auga e vinagre. Sempre a ollo, xa sabedes. Metémoslo no pulverizador. Enchoupámoslo, deixámoslo aí un rato. Hai cepillos suaves, delicados, que é o das uñas, e outro suave, e o posto ao gordo, que é o do chan. Te aguardas os fregaches no chan con a... Moitas. Eres como a Jerónimo. Sabes quen é Jerónimo? Distinto. Como está, carai? E ora, ten que secar. Nós, como fixemos o outro día, la magia de la tele. Está aquí pa botón. Sí, me fixaste. Dale o botón, non lo sabes entender. E por que non vai? Non vai. Deixamos secar. Na casa, se queredes darlle co secador, tamén lle podedes dar, se sodes impacientes como a nós. Faltalle outro paso. Antes, despois. Seguinte truco. Sale mo xenio ese que non me deixa vivir. Aparte ves de rojo, como a furia esta del revés. Truco! A mesma mezcla que fixemos para os zapatos. Incidindo nas partes que teñan O mofo. o mofo este. Sí. E poñémolo a secar á sombra, onde lle dé o sol. E ora, a xente da miña época que usaban a grasa de cabalo para as cousas de piel é un trapiño. Se tuviéramos o mofo nunha chaqueta, por exemplo, serviría tamén. Igual. Como novo. Estupendo. Truco! Truco. Vamos con esta carteira do meu señor hijo. Agua micelar. Chupamos un algodonciño, ves? E pasámola pola carteira. A grasiña esta de cabalo de antes. Como nova, Cris. Canto costaba esta carteira? Eu non lle mido as cousas aos meus fillos, non teñen precio para mí. Non teñen precio, pero unha vez son gastadores de madre, piden, abren a boca. Bueno, a carteira lista. Pero algún día invitarás a cenar, tú que la vamos a forrar este ano. Cenar de momento non, pero por un café sí. Ala, veña, vamos. Venga, ala, vamos.